Unha das últimas etapas do camiño francés é Palas de Rei. Dos dous elementos que forman o topónimo, o primeiro, Palas, é un enigma etimolóxico. Moitas veces as fontes antigas dan formas que axudan a reconstruir o étimo, pero este non é o caso de Palas, aínda que o topónimo aparece mencionado en textos latinos de hai case 9 séculos. A primeira vez que se menciona, que eu saiba, é alrededor de 1140, no libro V do Códice Calistino, onde se fala das etapas do camiño. O autor do libro refírese a este lugar 3 veces e chámalle Palatium Regis, que en galego moderno sería Palacio do Rei. Pero o monxe Aymeric Picot está facendo unha etimoloxía popular, pois a palabra latina Palatium non pode dar en galego palas. Palatium é a orixe de múltiples pazos ou pacios con perda do L intervocálico e o paso da terminación tium a zo. Non hai excepcións á regra. O que fixo Picot foi arrimar a forma arbitraria a unha palabra romance, palas, a unha familia latino que compartía as 4 letras iniciais, palatium. Facíano moitas veces os notarios medievais e con gafía parecida aparece en documentos notariais en latín en anos posteriores. Palacium Regis, 1153, 1200, Palatio Regis, e despois tamén en documentos notariais da mesma época, pero non se atreven a tanta audancia etimolóxica, e poñen Palaz de Rei, 1210 e algúns outros anos sucesivos, Palas de Rei, 1227. Como se ve por estes últimos exemplos, o nome non cambiou para nada en 9 séculos. Descartada a etimoloxía Palatium, queda por explorar outros camiños. No vocabulario común hai a palabra pala e paleira, cova onde se esconden algúns animais, por exemplo, porcoteixos ou raposas, ou tamén abeiro debaixo dunha pedra onde se esconden as troitas. As palabras, as palas poden ser naturais debaixo dun penedo ou fabricadas na terra polo propio animal, polo porcoteixo. Na toponimia menor de Galicia atopamos moito este nome común como topónimo. A pala, as palas, a pala negra, a pala dos mosquitos, a pala do oso, a pala da raposa, a pala da loba, a pala das bestas, a pala da ermitá, a corga das palas, o regueiro da pala. Pola súa parte, paleira, a parte de aparecer 5 veces no nomenclátor de Galicia, está documentado dúcias de veces como topónimo menor. É probable, cremos que seguro, que a voz común pala e o topónimo palas teñan unha orixe común. Para dilucidalo, buscáronse paralelos noutras áreas románicas e resulta que na toponimia hai pala desde Aragón ata os Alpes occidentais, os Grisóns, os Dolomitas, o Friuli e logo por Italia abaixo ata Calabria. Coromina, no seu dicionario etimolóxico catalán, para estas palabras, palas non galegas, propón varias hipótesis. Unha delas é que se pode tratar dunha voz prerromana pala, aparece así en lápidas funerarias célticas, lepónticas, nos arredores dos lagos Como e Mallore, e os indoeuropeístas supoñen que significaba pedra, pena ou cova, sepulcro ou lápida. Corominas, no dicionario catalán que mencionei antes, descarta esta orixe e considera que os topónimos son designacións metafóricas do latín palam, que significa pá da aixada ou dun rodo, un terreno costo e pelado como a pá dunha aixada. É unha etimoloxía un pouco fantasiosa. Pero se é un celtismo ou mediterraneísmo ou unha voz latina, tampouco cumpre cos requisitos da fonética histórica, porque palam tería que dar pá, con perda do L intervocálico. De feito, non lonxe de Palas pasa o río Pambre, que está documentado en 1009 como Palambre, e despois como Paambre e finalmente como Pambre. Este sí que pode conter ese elemento inicial pala céltico e cumpre os requisitos da perda do L. Daquela, a voz común pala e o topónimo palas quedan para mí no limbo de palabras de étimo descoñecido. A segunda parte do topónimo é transparente e emparellase con moitos outros topónimos que van determinados por un título de señorío. Na propia Galicia hai máis casos de rei ou do rei. No nomenclátor temos Castro, Vilar, Lama, Souto, Casal, Vila Vilar, Neira, Zas, Castelo, Outeiro de Rei.
ou barrio Bouza Viñal do Rei, Caldas, Nantes, Casal de Reis. Ás veces a religión expresábase mediante un adxetivo, por exemplo, Vila Real, Monte Real, Campo Real, Coto Real. O señorío podía ser tamén relativo a outros posesores, non o rei, ou enfeudadores, como se queira chamar. Condes, por exemplo, Vilar ou San Martiño de Condes, Arcos da Condesa, ou Abades, Vilar ou Lamas da Abade, Bustabade, Vilabade, tamén freires, Paliña de Freire, Castro de Freires, os freires ou monxes, monxas, donas en galego antigo, Vilar de Donas, Chao des Donas, Sasdónegas. Nomes destes indicadores de señorío son moi abundosos noutros países románicos. Podo poñer algún exemplo de Francia, por non alongar. Bourg-le-Roi, Ville-Real, Conteville, Fontaine-le-Comte, Le Bois-l'Évêque, Abbeville, e así dúcias máis nos nomenclatores franceses. No caso de Palas, non sabemos quen foi o primeiro rei que exerceu o señorío sobre a vila, ou aldea sería daquela. Segundo a lenda, foi o rei visigodo Vitiza, habería que dicir Vítiza no século VIII. Ás veces as lendas teñen un fondo de verdade e non sabemos se é este o caso. E isto é o que podo dicir sobre a etimoloxía de Palas de rei. En realidade, para o primeiro elemento, só estou seguro que non é nin palacio e probablemente tampouco o celtismo pala. Non sabemos se algún día alguén poderá dar unha etimoloxía que cumpre os requisitos fonéticos e semánticos que nos convenzan plenamente. De momento non os hai.